Ten tan só 12 anos, pero xa conta con dous campeonatos de España e un bronce mundial. Ela é Uxía Rodríguez, unha ximnasta de Cambados cuxa especialidade é o trampolín. O pasado mes participou nos campeonatos do mundo en Bulgaria acadando dous grandes resultados. Pues octava del mundo en tumbling y tercera en doble mini. Es increíble, la verdad, y fue una experiencia única. Entre as dúas modalidades, a súa especialidade e o que máis goza é o dobre mini tramp. El doble mini y saltar y la sensación de volar y escuchar a todo el equipo en las gradas apoyándote. As claves do éxito para conseguir o terceiro posto no Campeonato do Mundo e os dous campeonatos de España radican na paixón que Uxía sente polo seu deporte e na súa constancia cos adestramentos. Pues yo entreno 5 días a la semana en Pontevedra, en Vigo, 3 horas. Unha das cousas que destaca de participar nos campeonatos do mundo é poder aprender vendo os traballos doutras compañeiras. Ver a la gente, los saltos que hace, compararme yo con ellos, ver cómo puedo mejorar. A pesar destes éxitos, Uxía mantén os pés na terra. Seguir entrenando duro y pues a por más objetivos. Uxía comezou neste deporte da man da súa irmá, que tamén compite en categorías superiores noutras modalidades. Pues todo empezó con unos amigos de mi hermana que nos hablaron de este deporte y pues un día se nos dio por ir a ver y la verdad nos gustó bastante. Entonces empezamos y las dos empezamos en gimnasia acrobática. Yo estuve ahí unos años y pues me empecé a fijar en la gimnasia trampolín, empecé a competir, ver buenos resultados y al final, pues después de unos 2 o 3 años me cambié y pues la verdad no me arrepiento. Uxía lamenta que o seu deporte non sexa máis recoñecido e teña máis visibilidade. Tamén lle gustaría que a súa modalidade fora olímpica. Pues porque es un deporte muy bonito de ver y pues no sé, yo creo que debería conocerlo más gente y también hacerse olímpico. A cambadesa é consciente das dificultades para poder gañarse a vida co seu deporte, pero seguirá adestrando e competindo nun deporte que lle apaixona sen poñerse límites e gozando con cada reto e obxectivo que vaia conseguindo.